Hoxe vouvos a contar unha historia que lle pasou a meu pai fai varios anos facendo unha ruta de senderismo cos seus amigos polo bosque do Barbanza. Eles iban paseando polo monte e escoitaron voces de rapaces e pasos. Dalí a un pouco viron un colexio abandonado en ruínas. Había un señor sentado nun banco e preguntáronlle se o colexio seguía funcionando, porque escoitaran voces e pasos un tempo atrás. O señor díxolles que non, que o colexio queimárase fai 30 anos con todos os alumnos e os profesores dentro. Cando chegaron ao seguinte pobo, preguntáronlle a unha señora que pasaba por aí que si sabía quen era o amable señor que lles contara o suceso do colexio. Ela díxolle que non. Eles describíronlle un pouco máis ao señor e ela díxolle que el era un dos profesores que morreran fai 30 anos cando o colexio se incendiara.